Dialnet Métricas é o servizo de información bibliométrica de Dialnet. Ofrece datos sobre a produción científica en español das áreas de ciencias sociais, ciencias xurídicas e humanidades recollida en Dialnet. Isto a converte nunha ferramenta moi relevante, xa que dá cobertura a publicacións que adoitan estar infrarrepresentadas noutras bases de datos. Os elementos esenciais de Dialnet Métricas son o índice Dialnet de revistas e os indicadores Dialnet. O índice Dialnet de revistas, ou IDR, é un ranking de revistas por ámbitos temáticos. Calcúlase en función das citas recibidas ao longo de 5 anos por unha publicación nas chamadas revistas fonte, un grupo de revistas representativas seleccionadas por Dialnet. Por outra banda, os indicadores Dialnet teñen en conta todas as referencias bibliográficas disponibles en Dialnet e non só as das revistas fonte. A partir destas citas ofrecen datos sobre revistas e artigos, pero tamén sobre outras unidades documentais básicas, artigos, capítulos, teses, congresos, etc. E, moi especialmente, sobre os investigadores que as producen. Podemos acceder a Dialnet Métricas dende a páxina de inicio de Dialnet. Dende o menú principal de Dialnet Métricas podemos ir ao IDR, aos indicadores Dialnet ou facer unha busca por título de revista ou por investigador. Entremos no índice Dialnet de revistas. Aquí temos un buscador por título e a listaxe dos ámbitos temáticos aos que se adscriben as publicacións recollidas en Dialnet, agrupados en 3 grandes categorías: ciencias sociais, humanidades e ciencias xurídicas. Ao clicar nun ámbito, accedemos á súa páxina. Na parte superior temos algúns datos xerais, como o número de revistas que inclúe a área, as citas totais ou o número de revistas fonte das que proceden esas citas. A continuación, temos o índice propiamente dito, un ranking no que a cada revista se lle asigna unha posición, un cuartil e un percentil segundo o seu impacto a 5 anos, que ven determinado polo número de citas recibidas en relación ao número de artigos publicados. Podemos modificar a ordenación da táboa clicando na cabeceira das columnas e consultar os índices de anos anteriores premendo sobre a liña de tempo. Ao clicar sobre o número de citas, accederemos a unha páxina na que se analiza a súa procedencia. En primeira instancia, atopamos información sobre as revistas citantes. E se continuamos clicando, podemos chegar ás páxinas en Dialnet de cada un dos artigos. Volvamos ao ranking. Ao premer sobre o título da revista, accedemos ao seu espazo no IDR, no que atopamos 2 táboas de datos. Na primeira, vemos os datos da revista por anos. Se a revista está incluída en máis dun ámbito temático, especifícase a posición e cuartil que acadou en cada un deles. A segunda táboa amosa o triángulo de citación, no que se presentan todos os datos sobre os que se sustenta o cálculo do IDR detallados ano a ano, coa taxa de autorreferenciación da revista representada nestas barras grises. Clicando sobre a cuberta da revista, accedemos ao seu rexistro en Dialnet, no que se inclúe un resumo dos seus datos bibliométricos. Premamos nalgún destes datos para volver ao IDR da revista e vexamos agora a súa páxina nos indicadores Dialnet. Na páxina de indicadores Dialnet dunha revista inclúense datos que non se recollen no IDR, como por exemplo o índice H ou a evolución do número de citas e de publicacións no tempo. Os indicadores propiamente ditos calcúlanse a partir das citas emitidas por todos os artigos que en Dialnet teñen incluídas as súas referencias bibliográficas e informan sobre os autores, revistas e artigos que citan a revista. Estes datos permiten contextualizar as citas e, con elo, a relevancia das nosas aportacións. Se clicamos sobre un artigo, chegaremos á súa páxina nos indicadores, na que se recolle, entre outra información, o desglose das citas por ámbito temático e a gráfica coa distribución das revistas citantes segundo a súa clasificación CIRC. No apartado Artículos citantes vemos os datos de todos os artigos dos que proceden as citas, unha información que pode resultar moi útil de cara á xustificación dos méritos nos procesos de avaliación e acreditación. Premendo no título dos artigos, accedemos aos seus indicadores, sempre que teñan o mínimo de 4 citas necesario para dispoñer de indicadores en Dialnet Métricas. Como vemos, mentres que o IDR de aplicación exclusiva ás revistas, os indicadores Dialnet calcúlanse tamén a nivel artigo. Non só iso, todos os traballos recollidos en Dialnet con 4 citas ou máis, sexa cal sexa a súa tipoloxía documental, teñen os seus indicadores no portal de métricas
e o mesmo ocorre coas persoas investigadoras que os producen. Vaiamos á pantalla principal dos indicadores Dialnet para comprobalo. As páxinas dos investigadores conteñen os seus datos identificativos e unha boa cantidade de información bibliométrica. O número de publicacións con indicación da porcentaxe das que foron citadas, o número de citas recibidas con indicación da porcentaxe de autocitas, o percentil no ámbito, o desglose das citas en función dos ámbitos temáticos, o índice H e o H5, o promedio de citas nos últimos 10 e 5 anos e o índice M. Ademais destes datos e indicadores, Dialnet proporciona unha serie de táboas nas que se analizan as citas recibidas en función do ano de emisión da cita, do ano de publicación da obra citada, do tipo de publicación citante e da clasificación CIRC das revistas citantes. Tamén se proporciona unha listaxe dos documentos máis citados do investigador, ordenados polo número de citas recibidas. Recentemente se engadiu o apartado Máis indicadores, que ofrece métricas relativas a documentos no que o investigador en cuestión non é responsable principal, como publicacións que coordinou, teses que dirixiu, etc. Vayamos de novo á pantalla de inicio de indicadores Dialnet e naveguemos por ámbitos temáticos. En cada un atoparemos un buscador de revistas, un apartado de investigadores e outro de publicacións. No apartado de investigadores temos tres opcións: investigadores máis citados, áreas de coñecemento e universidades. Na páxina de investigadores máis citados preséntase un ranking dos investigadores que foron citados por algunha revista do ámbito seleccionado. A orde ven establecida polas citas totais, pero podemos reordenala en función de outros datos. Ademais, podemos expandir a táboa para que amose o índice H, o índice H5, o promedio de citas por documento nos últimos 10 ou 5 anos. Unha listaxe análoga, pero para áreas de coñecemento, a podemos atopar no apartado Áreas de coñecemento. No espazo Universidades podemos obter información sobre a produción científica do conxunto dos investigadores dunha universidade concreta no ámbito temático escollido. Ademais, se clicamos nesta ligazón, accederemos ao resumo dos datos da universidade en todos os ámbitos nos que participe. Por último, vexamos que opcións nos ofrece o apartado Publicacións. En referencias bibliográficas por anos, vemos a distribución cronolóxica das referencias bibliográficas dese ámbito, que tamén podemos visualizar en forma de táboa. Trátase dunha información útil para valorar a obsolescencia da literatura científica no ámbito en cuestión. En publicacións máis citadas, o que se ofrece é un ranking de documentos segundo o número de citas do ámbito. Podemos filtrar por ano de publicación e por tipoloxía documental, incluíndose artigos, libros e capítulos de libros. Clicando na ligazón de cada un dos documentos, podemos acceder aos seus propios indicadores Dialnet. Con isto, remata esta presentación das principais funcionalidades de Dialnet Métricas. Ante calquera dúbida, visitade a páxina de axudas do portal ou consultade coa vosa biblioteca.